e veño a contarvos historias que acontecen na Fraga. Como facedes vos cando queredes que alguén garde silencio? A ver como facedes. E este conto chámase Carapuchiña. Ai, pero é unha boa peza. Paraguas. Sí, é un paraguas cun pan. E aos poucos vin a Carapuchiña andando polo bosque. Ai, pobriña, sabedes o que levaba infeliz? Pois... Que faz? Nada, estaba despertándote. Ven, pareces desfalecido. No, estou ben. Ven, o meu niño, a santar comigo, ven. No puedo. Señor Moncho, baixame. Abaixo que eu son de terra. Non, imos santar xuntiños. Non,